Estamos nun novo capítulo do noso podcast dedicado ás velas furtivas. Hoxe gravamos nun emprazamento diferente, estamos no Centro Sociocultural de Caramoniña. Contamos co grandísimo apoio de Estudios 7 a grabación e, sobre todo, contamos cunha maravillosa convidada como é Sonia López do proxecto Gaia Ecocrianza. Benvida, Sonia. Moitísimas grazas, Xema. Un gusto estar aquí. Gracias de verdade. Sí, moitísimas grazas por vir, porque sabemos que o tempo é o máis prezado, entón dedicar un tempo a vir aquí pois é algo que lle damos moitísimo valor. Nos agradecemos moitísimo, para nos é moi importante dar visibilidade ao proxecto. É moi bonito tamén ter un tempo de parar e conversar. Sí. Claro, sempre é bonito parar e conversar. Sí, así que moitas gracias. Moi bonito, grazas. Para empezar, quería pedirche unha cousa. Neste tempo en que se fala de atención fragmentada, en que poidamos imaginar que ao mellor hai algunha persoa que só nos vai atender durante 30 segundos, que sabemos que non, que temos un público moi fiel que nos atende pois durante moito tempo, pero en 30 segundos algo co que che gustaría que se quedasen do teu proxecto, de ti, unha maneira de presentarte, con que se poderían quedar de Sonia en moi breve espazo de tempo? Para min agora mesmo o meu compromiso máis grande é ca maternidade, cas maternidades e ca infancia. Con que cambiemos a mirada que temos sobre a infancia. Porque cambiando a mirada sobre a infancia, sobre as maternidades, se a cambiamos como sociedade, porque é certo que, digamos que no particular, no individual, hai moitas persoas que o están cambiando, ainda que sexa por chocar directamente coa realidade e atoparse con unha realidade da que non eran conscientes, pero gustaríame que como sociedade si puxésemos moito máis en valor a importancia de ter tempo de calidade para poder maternar e paternar, e a necesidade de cambiar a ollada hacia a infancia e hacia as súas necesidades biolóxicas, fisiolóxicas, emocionais. Ese, dende fai uns anos, o meu obxectivo máis grande. Ai, que interesante. Isto xa vedes que promete. Como xa vos viñamos anunciando, hoxe imos falar, pois eso, de maternidades, de crianza e un pouco do que vai a sair. Claro. Quería falar un pouco, porque creo que tamén é interesante esta parte da Sonia antes de Gaia, ¿no? Como isto é como antes de Cristo, despois de Cristo. Sí, tal cual. Pois a Sonia antes de Gaia, que creo que hai partes desa Sonia que claro, siguen presentes a día de hoxe, e ademais hai unha parte moi bonita na que me gustaría pois expresarche a miña admiración, que é o bonitas que son estas publicacións que facedes en redes sociais, nas que sabes explicando, que explicas todo fenomenal, como super agarimoso, que me parece algo moi moi bonito. Eu, cando boto a vista atrás, e digo yo moito aos meus nenos, dentro de min sigue estando a Sonia pequena. E a Sonia pequena encantáballe ler na misa. Isto que parece unha cousa como... A min sempre me gustou falar en público, gustoume relacionarme con xente que non coñecía, chegaba aos sitios, preguntaba, estaba... Sempre me gustou falar, ou eu recordo que teño, falar dende a escoita, e nunca lle tuve medo tampouco a representar de alguna forma. Este papel que xogo dende Gaia é distinto, porque ao final non estou representando. Hai unha parte que sí, pero hai unha parte que a min me toca moi personalmente. Ao final, o que se ve en Gaia é de verdade o que eu son. Hasta ese momento, hasta o antes de Gaia, que para min é o antes da maternidade, era unha representación no que sempre houbo moito de min, porque é así. O sea, eu, ao final, para quen nos escoite ou nos vexa e non teña nin idea, que será a inmensa maioría da xente, eu empecé a traballar en televisión no ano 98, cheguei a través dun certame de beleza, fun Miss. Isto tamén me marcou moito, porque ao final hai un peso grande neso, non? Chegar a un sitio
de que maneira chegas a ese sitio, non? Bueno, pois no meu caso cheguei a través dun certame de beleza. Iso permitiume traballar nalgo que a mí me encantaba e que non sabía, que era comunicación, empecé a traballar en televisión e tamén me permitiu estudiar fora de tempo. Eu empecé a carreira de xornalismo con 27 anos, moi fora de tempo. Con 7 anos, 8 anos xa de experiencia traballando en televisión, facendo directos, facendo programas como Luar ou facendo programas diarios en directo na rúa, facendo reportaxes. Eu paguei a miña carreira con eses traballos e coas becas. Entón, para min foi, de alguma forma, moi satisfactorio, non quero falar sacarme el San Benito, porque tampouco fui un San Benito, ¿no? Pero sí ter a sensación de estar ocupando un lugar que non me correspondía. Isto sí que tiven sempre moito esta sensación de que ese sitio no que estaba non era un sitio que fose para min. Era algo persoal, non ten que ver con nada que ninguén me fixera sentir, ou eu non o sentín así nese momento, pero sí sentía que ese lugar que ocupaba non era un lugar que me correspondera por méritos. Pero a vida vai te levando por camiños, non? Eu sempre digo que eu tiven a sorte de facer sempre o que me deu a gana, o que quixen facer en cada momento. Tomaría boas decisións máis intelixentes, menos intelixentes, máis acertadas ou menos acertadas, pero sempre fixen o que quixen facer. E estou no sitio no que quero estar. Entonces, creo que en sí mesmo é un logro. De esa Sonia hai moito agora, porque ao final, aínda que hai moito pudor tamén a hora de facer unha publicación en redes, que teríamos que facer moitísimas máis, pero que en realidade tampouco nos dá moito a vida, hai algo deso, no? De esta luz, no? Que non me... No, vou publicar isto, pero el sonido tal... hai moito deso tamén, pero hai moito pudor tamén, moito pudor. Entón, despois, cando empezaches a estudar periodismo, seguías con eses traballos na televisión e ao mesmo tempo estudando. Claro, eses 4 anos de xornalismo puídenos pagar gracias aos traballos que tiña en televisión e en moda, que seguía traballando sempre en Galicia, pero seguía facendo desfiles. Entón, a min permitiume conseguir entrar en xornalismo, foi o meu primeiro soño cumprido, en realidade. Porque no seu momento a nota non me daba en selectividade, fixen polo medio un ciclo de producción para conseguir acadar a nota que necesitaba para entrar en xornalismo e conseguín entrar en xornalismo. E unha vez en xornalismo, uno combinando cos traballos que tiña e conseguín licenciarme en 4 anos. Entonces, a verdade para min, foi moi satisfactorio. Foi... Porque ao final, os traballos que tiña nesa época tamén eran traballos super exixentes. Estaba nun programa diario, en Vigo, viaxando todos os días, facendo moitas horas de carretera, moitas horas de grabación, moitas horas de edición e, ademais, o directo en plató. E, aínda así, conseguín sacar. Ese foi o último ano de carreira. Entón, sí, foi satisfactorio. Foi esta sensación de, primeiro, nunca é tarde. Foi unha gran aprendizaxe tamén desa época, porque... Tenía 27 años, pero me parecía que era unha señora moi maior. Sí. Claro, todos tiñan 17 cando arrancaron a carreira. Claro, 27 anos arrancar, 31 rematar, sentía que era moi maior. Non era, obviamente, ahora rondando os 50, pero sí que é certo que esa sensación de nunca é tarde, de podese facer cando queiras, foi unha lección importante tamén desa etapa. O sea, que polo que vexo tes unha trayectoria moi propia, moi túa, porque xa comezas eso, como seguindo os pasos dun xeito distinto, non? Un pouco, diría que orgánico, por utilizar así unha... Pero sí, foi ir tomando decisións un pouco segundo iban chegando e sin pensar moito no moito máis aló, non? Que a veces sí que... sento un pouco de envexa da xente que é capaz de planificar un pouco a súa vida un pouco cunha mirada máis a longo prazo, non? Eu non teño esa... Non sei se é que non teño esa capacidade ou non teño esa necesidade, non? Esta sensación de poder facer e de poder vivir a vida que quería vivir en cada momento sin pensar non máis aló, non? Me presentou un certame de beleza non porque me considerara
No, simplemente estaba nunha axencia de modelos que organizaba unha parte dun certame de beleza e necesitaban persoas para participar. O sea, realmente é dende a necesidade de chicas, necesitamos gente que participe, queredes participar primeiro na organización, despois tal, e o ano seguinte, pois, estás dentro e te eligen. Por qué? Pois, porque sí, quero dicir, non hai máis, pero eso foi unha porta a algo moito máis grande. De feito, cando rematei el año de reinado, eu só lo decía, eu espero que a persona que veña sexa capaz de aproveitar ese ano para despois. Porque é verdad que nese ano poden pasar moitas cousas. Eu fui cando entrei na tele, foi cando empecé a traballar en Luar. E Luar, para min, foi a grande escola da tele. Ao final de estar nun programa en directo, creo que naquele momento xa eran 3 horas, era o 7º ano de Luar, non sei se leva 30, leva muchísimos anos, pero o 7º ano de Luar e xa levaba moito tempo. E despois caer tamén nun equipo que era moi familia, era moi casa. Víame outro día con un compañeiro que facía moito tempo que non nos víamos e agora botando a vista atrás e conectando un pouco co momento no que estou agora, sempre me sentí moi ben coidada. Eu tiña 20 anos daquela e caí nun equipo no que esa sensación de coidado, de amparar, de protexer, estaba moi presente en todo o mundo. Equipo técnico, a dirección, Galloso, que é un compañeiro extraordinario, todos os actores que estaban, Mela Casal, Castro. Era xente que estaba para coidar. E iso vexo dende agora e sinto o valioso que foi para min tamén como porta de entrada, non? Estar nun mundo, bueno, pues distinto, non? Claro, cando me deron a primeira escaleta, mi única ansia era que estaba Jarabe de Palo. Nese primeiro programa, eu cheguei a xente e me digo, voy a presentar a Jarabe de Palo. Claro, vamos a ver, hai moito máis. Eu era unha pequena, era unha pequena. Entón, caer nese entorno de coidado, de respeto polo traballo, de respeto polo formato. Son unha grandísima defensora de Luar, pero porque detrás de Luar hai moita verdade. Moitísima verdade, moito traballo e moita honestidade. E iso tamén o aprendín deles, da súa paixón e da súa forma de facer as cousas. E aí Galloso para min é sin dúbida o grande, bueno, es la luz. Que bonito que digas eso. Eu teño que decir que admiro moito as persoas que sodes capaces como de ir seguindo un pouco un curso un pouco natural, un pouco orgánico ao longo da vida, ¿no? Porque moitas veces coincido con xente que vexo un pouco cegada por unha preprogramación na que se encorsetan, ¿no? E que non lles permite como rendirse a oportunidades maravillosas, ¿no? A min dame un pouco de pena isto de que tamén entendo, valorando todo, creo que está ben marcarse metas na vida. Pero para min a meta do camiño. Isto, agora que yo repito un montón os meus peques, claro, en este intentar acompañar con respeto, con cariño, pero que entendan que o logro non é o final. O sea, no camiño é onde está realmente a meta, en disfrutar, en aprender, en equivocarse, en levantarse, en volver caer, en sobrepoñerse. Yo creo que es bueno, que é a grande aprendizaxe. E xa che digo, valoro moitísimo a xente que dice quiero llegar allí e voy a llegar. E admírame profundamente porque iba a decir eu non son capaz, seguramente si me o propuxera así sería, claro. Pero non sentín esa necesidade nunca de aquella es la meta, voy hacia allá. Entonces non o sei, xa che digo que eu se fago así balance cando teño a oportunidade de conversar ou eu é que me sinto super afortunada. Pero por esta sensación de ir tomando as decisións que necesitei tomar en cada momento. E bueno, que as cousas pues, foron saliendo, quero decir, todo está ben. E estou tranquila, non? Desde esta sensación de tranquilidade, de sosiego, que para min é moi valiosa. Ah, que bonito. Entón, bueno, ímonos achegando a Gaia, que entendo que é un momento na túa vida de cambio ligado a unha recente maternidade ou nunha etapa próxima a eso, non? Sí, para min a maternidade sí que foi a gran transformación, seguramente. Eu, durante a carreira, no último ano de carreira, sí que conectei aí moito
ca maternidade, non dende o persoal, pero si a través dunha conversa tamén cun compañeiro, sempre o nomeo que Ángel Suances, que é un xornalista de cultura que ahora traballa na Radio Galega, daquela era guionista nun programa no que eu traballaba con el. E un día antes do programa faloume do frustrante que fora, non frustrante, non é a palabra, sorprendente quizáis non poder vivir ele e a súa compañeira o nacemento do seu fillo ou da súa filla, non recordo se era un rapaz ou unha rapaza, da forma que eles querían. E conectei aí co concepto do parto respetado, do parto natural, de poder elexir, non? Como... Incluso antes de ter sido a nai. Moito antes. Estamos falando, pois non o sei, do ano 2009, quizáis. Eu fui mamá no 2012. E nesa conversa, que foi longa, descubriume aí un montón de conceptos que para min eran totalmente alleos, pero sí conectou con algo que me fixo clic. O meu traballo de investigación na carreira foi precisamente sobre como se paría en Galicia. Fixo con un compañeiro, con Bernardo, fixémolo os dous, e a idea era, constatar un pouco a pouca autonomía que as mulleres tiñamos a hora de elexir como queríamos vivir os nosos partos, non? Existindo unha lei que nos ampara, que é a Lei de Atención ao Paciente, existindo os plans de parto, que son protocolos avalados pola Consellería, polo Ministerio, onde podemos, deixar constancia un pouco de como queremos que sexan os nosos partos. Para a xente que non estea familiarizada, non falamos de pedir cosas moi extravagantes, no. Falamos dun pouco un ABC que ten que ver coas recomendacións da Organización Mundial da Saúde, que ten que ver con que as mulleres se nos permita ter información puntual do que pasa durante o noso parto, das intervencións que se van facer e que non se fagan intervencións que non son necesarias, sino que se fagan intervencións cando sexa necesario. E se non o é, que todo fluya, ¿no? Isto é así un pouco un resumen moi vasto, así moi... Pero bueno, sería un pouco isto, ¿no? E aí conectei moito con esta realidade e con esta incredulidade tamén de como é posible que algo que a mí me parecía tan obvio haxa moitas mulleres que non o poden vivir. Non que non o poden vivir, que nin siquiera sexan conscientes de que eso existe. Falo do plan de parto ou falo do dereito a estar acompañada durante o parto ou a que te acompañe unha matrona entendendo cales son os teus tempos e as túas necesidades. Realmente o sistema, os protocolos, moitas veces tapan todo eso, non? E ao final hai demasiadas testemunhas de mulleres que viven partos dramáticos e hai un concepto acuñado que é o de violencia obstétrica, que é unha realidade que se sufre nos paritorios do noso país, o sea, falo de Galicia, pero falo tamén de España, non? Con sentencias a nivel europeo no que se está dando toques de atención constantes, o sergas, sobre o que está acontecendo nos paritorios. Entonces, claro, para min hai unha parte de que lástima que non falemos entre nós, non? Por eso tamén tan importante espacios como o que vos prestades, non? Que pena que as mulleres non teñamos espazos nos que poder falar desto, non? No que poder falar dos nosos partos, de partos gozosos ou de partos que non o foron, de identificar prácticas que están ben e prácticas que non é que estean mal, é que non poden pasar, é que é violencia institucionalizada, encuberta, sistematizada e aceptada. Entón aí, pois sí, conectei moito con isto e chegou o momento do meu primeiro fillo. Entonces, pois estaba moi conectada con isto, tiven 2 partos maravillosos, tanto de Elsa como de Lucas. Fun parir o Salnés, que é un dos centros, dos hospitais que en Galicia tiñan en marcha o protocolo de atención ao parto normal, é dicir, partos sin complicacións, embarazos nos que non hai complicacións e que se pode atender o parto dunha forma natural, que non se trata máis que, volvo ao mismo, que para min é importante. A veces dícenme, claro,
unha bañerita para parir, non? Digo, é que non ten nada que ver con isto. Ten que ver co respeto, o momento que está vivindo a muller, que está vivindo o seu compañeiro, a súa compañeira, e o momento de recibir o teu fillo, que é un traballo en equipo ao final, non? E cando vemos un pouco como funcionan os procesos do parto, vemos o importante que é estar en un ambiente relaxado para que a oxitocina de forma natural faga o seu traballo, para que o traballo de parto se desenvolva, aí entendemos moitas máis cousas, non? Pero todo iso é no que falar. É importante falalo, é importante os espacios de mulleres para falar desto. Chega Lucas, chega o meu primeiro bebé, e eu daquela aínda pensaba que unha baja de 6 meses iba a ser suficiente. No, 6 meses de baixa de maternidade, xa 6, temos 16 semanas as mulleres. Si, será un pouquiño máis. Un poquito máis, bueno, xunto a vacacións, xunto a lactancia, 6 meses, pero entonces, boom, encontrámonos que a realidade do que é, de verdade, un bebé. Que non é unha prolongación do que nós somos, sino que é un ser con necesidades específicas que deben ser atendidas. Eu naquel momento, sen tampouco darlle moitas voltas, sí que sentín a necesidade de parar e dedicar o tempo a Lucas. Entón, bueno, simplemente parei, tampouco eu traballaba moito por proxectos, já terminaba unha obra, empezaba outra obra, bueno, obra, programa, terminaba un proxecto, arrancaba outro proxecto, entón simplemente parei, deixei de buscar. Estuve durante... Bueno, non estuve moito tempo, é verdad, estuve en un ano por aí, e chamaron un día de luar para ir facer un día, vente un día, pois foi. Era Nadal, e o xoves seguinte, o mércores seguinte, antes de volver das vacacións de Nadal, dixeron, oye, que nos gustaría que viñeras para terminar a temporada con nós. Para min era fácil, porque estaba moi cerca da casa, o meu traballo en Luar era exclusivamente presentar, non había traballo de redacción, non había traballo de guión, entonces supoñía que Lucas quedase con seu pai ou con seus avós unha tarde, noite a semana, chimpún. Lógicamente, o sea, con seu pai, lógicamente estaba moito tempo, pero é verdade que eu estaba dedicada á crianza exclusivamente. Entón, veume moi ben, porque conectei aí outra vez, un pouco co traballo, con Lucas, sin deixar de estar con el o tempo que eu necesitaba estar, pero chegou Elsa. É certo que durante o embarazo de Elsa ainda traballei un montón, moi embarazada, facía moita rúa, facía moita calle, reportaxe, tamén facía plató, e naceu Elsa, e levei a Elsa conmigo ás grabacións, estaba conmigo nas reunións de guión, antes de entrar en plató, porque eu era lactancia exclusiva tamén, entón tamén nese sentido estuve sempre moi ben rodeada, o sea, a xente que levaba os proxectos entendía que esas eran as miñas necesidades nese momento e non había ningún problema. Pero xa aí se complicou, non, na miña cabeza non era compatible seguir con ese traballo de xornadas moi longas en xeral nos proxectos que eu facía, sen uns horarios moi definidos, e acompañar os peques na crianza, sen reflexionar moito sobre eso, ou mellor sin verbalizar nunca isto non pode seguir así. Un día apareceu a oportunidade de Gaia, de entrar no proxecto de Gaia, que era un proxecto que existía de outra forma, pero que eu coñecía, e apareceu a posibilidade de crear unha cooperativa. De mulleres nais que buscábamos unha forma de continuar de algún xeito ca nosa vida profesional, ca nosa carreira laboral, pero dándolle aos nenos, ás nenas, o tempo que necesitaban. Eso foi fai 11 anos. Uau! Sí. E cantas nais erades nun principio? Pois o proxecto arrancou sendo 4 mulleres, enseguida quedamos 3, que somos Helena, Miriam e eu, pero é certo que por Gaia pasaron un montón de mulleres ao longo do tempo. Gaia empezou sendo a realidade de Gaia, o pilar fundamental de Gaia é a filosofía que é unha filosofía de buscar produtos, somos unha tenda,
buscar produtos e actividades que acompañen a maternidade e a infancia seguindo os tempos e as necesidades reais que poden existir nestas etapas, non? Entón, nun primeiro momento, Gaia naceu como tenda e como espacio de actividades. Seguimos sendo, no noso corazón, a nosa alma, sigue querendo ser un espacio de actividades porque realmente nese espacio ese espacio que permite de verdade crear redes de apoio, redes de encontro de mulleres, nais, en distintas etapas, un pouco máis bebés, un pouco menos bebés, pero nun momento de gran vulnerabilidade e de gran transformación para as mulleres. Eso por un lado, redes de apoio. Por outro lado, identificar cal é a realidade da infancia nesas etapas. No, porque os bebés funcionan dunha forma moi distinta ao que nun primeiro momento podemos pensar, non? Esa realidade que a que eu me topei e sendo ou creo moi consciente, non? Desde este punto del parto, non? De a necesidade do bebé, de aleitar, porque sendo moi consciente de todo eso, eu encontreime con un ser que non entendía. Enténdelo dende a pel, o sea, entendes dende necesita colo, necesita alimento, necesita presencia, necesita atención, é o único que necesitan os bebés. Pero é moito. Digo, é algo que realmente temos pouco tempo, vamos nunha roda super loca, temos unhas baixas de maternidade, uns permisos que son moi pequenos, que non nos permiten tampouco deixar a un neno con 4 meses nunha gardería. Non é o óptimo nin para eles nin para nós, pero é a realidade que nos impón o mercado e a realidade na que estamos. Entón, realmente, bueno, a nosa idea era eso, encontrar un espacio no que ver como funcionan de verdade os nenos e as nenas a moitos niveis, necesidade de movimento libre, necesidade de xogo non estruturado, conceptos como baby-led weaning, bueno, entender un pouco que veñen moito mellor programados do que pensamos. Que veñen programados para sobrevivirnos e que teñen os seus propios mecanismos, que non necesitan que lles aprendamos a. Eles saben como facelo, o que necesitan é presencia, acompañamento. Entón, Gaia, ao final, o que pretende ser é un pouco eso, é un pouco confía, ti, mamá, muller, confía no teu bebé, conecta dentro co que ti necesitas, co que che dice o teu instinto, porque és por aí. Esta era un pouco a idea. Nestes 10 anos, claro, Gaia vai pivotando, vaise transformando eso, en canto espacio, a tenda come todo, a tenda a sala de actividades no COVID a tenda come todo o espacio, e agora mesmo necesitamos moito máis espacio para volver a este concepto de actividade, de rede de apoio de mulleres, que é algo que a nós, persoalmente, que agora entraremos tamén nesta parte, tamén nos nutre moito. A nós como mulleres, como cooperativa, esta parte de, bueno, pues de ser un lugar onde atoparse tamén é algo que nos conecta moito co que sempre quixemos que fose Gaia. Realmente, Miriam, Elena e eu chegamos de mundos moi distintos profesionalmente. Elena traballou sempre vinculada ás finanzas ou ao sector bancario. Miriam é informática, o seu traballo sempre foi nese sentido, é la que lleva la web, tía pobrecita. O meu sempre foi a comunicación. Realmente a nosa conexión é unha conexión profunda, porque levamos aquí levamos sin coñecernos de nada, seguimos aquí 10 anos despois. A nosa conexión profunda era entender as necesidades dos bebés e da maternidade dunha forma moi concreta, coincidir neso as tres, e a nosa necesidade tamén de encontrar ese equilibrio entre a nosa vida familiar e a nosa vida profesional. Entón, Gaia é o noso traballo, temos que traballar dende a honestidade, dende o compromiso de cada unha de nós, pero a veces non podemos traballar nos momentos, nas horas nas que se supón que temos que estar. Entón, o que facemos é irnos equilibrando as tres, e agora con Lorena, que leva xa con nos tamén agora casi 4 anos, que é outra parte fundamental do proxecto. Entón, realmente o que facemos é eso, entre as 4 ir apagando fuegos, que basicamente... É algo que me parece complexo do formato, pero que me dá a sensación de que vos, se o estades logrando, é ter o grado de comprensión necesaria para entender
por que pode estar pasando a outra e por que ao mellor, pois nese momento non está pois facendo o que se esperaría, sí. ou o que... Sí, eu sinceramente creo que as tres fomos moi honestas dende o principio sin verbalizalo tampouco, Quero decir, en ningún momento dixemos, bueno, aquí se alguna vez alguna tiene que tener máis horas en casa, no, é algo que estaba aí. É dende o compromiso real de que a vida está no centro. A nosa vida indiscutiblemente familiar, porque así as necesidades dos nosos fillos, pero tamén as necesidades dos nosos pais. Isto é algo que se repite dende o inicio do proxecto. Nos acompañamos os nosos fillos, pero tamén acompañamos os nosos pais. Entón é dende a vida está no centro, é dende esa necesidade de cada unha, e dende ese compromiso que hai co proxecto e con vos como compañeiras. O sea, aquí non se habla de... nadie se está escaqueando, quero decir, o sea, Sí. aquí nadie se está escaqueando. Aquí o que facemos é remar todas nun sentido, no que se refire ao proxecto, e despois coidar cada unha o seu espazo vital e familiar. É verdade que é algo que está aí, e do que nunca foi necesario falar, pero que é algo que está. A veces cando vamos, que si nos chaman de algúns centros de formación profesional para falar do proxecto, pois donde fan formación de acompañamento á infancia, ou nos falan do proxecto, non hai moito tempo preguntáronnos isto de como hacéis para repartir las horas. Non hai reparto de... Quero decir, todas sabemos cal é o noso compromiso, pois temos repartidas en tenda, sabemos os horarios que temos cada unha, pero se non se pode ir á tenda, non se vai ir á tenda. Vai haber forma de cubrilo. Por sorte tamén, porque somos moitas mulleres, somos 4 persoas traballando, non? Eu sempre falo de que este proxecto dende un proxecto individual non sería viable. Primeiro por toda a carga de traballo que hai dende logo, pero é que habería moitas veces nas que a tenda non podería abrir, nas que os pedidos non poderían sair ou non poderían entrar. Entón, ao final, a nos o que nos vale é que somos cooperativa e que la vida está en el centro, sin duda. Bueno, que mérito. Pois, sabes, dende fai anos barállase moito esta, bueno, falase moito, no, desta idea da crianza con apego, no? A filosofía da crianza con apego está detrás do proxecto de Gaia, é o centro do proxecto de Gaia. Sí, a ver, realmente nos do que falamos sempre intentamos, bueno, o concepto cultura de infancia, non? De entender de verdade estas necesidades reais de nenos e de nenas que non pasan nin por ter o carro máis moderno, nin tamén moitas veces entre nos cando vamos ás feiras de policultura sorpréndenos moito cara a onde vai a industria, non? Ten sentido. A industria acompaña o mercado acompaña a industria, é dicir, é un pouco perverso todo, non? Pero os nenos, as nenas son vistos como un complemento, unha prolongación ao que nós somos. Es unha perogrullada isto que voy a decir, pero un neno, unha nena cando nace é un ser viviente, pensante, cas súas características, cas súas necesidades, que se vai ir desenvolvendo, pero que xa ten un carácter moi marcado, e unhas necesidades moi concretas, que por moito que nós queiramos cambiar, non vamos cambiar. Poñemos un exemplo. Non o collas no colo que se acostumbra. Deixa unha cuna que vai estar mellor e ti descansas. Hai peques que o mellor se acaban acostumbrando á cuna. Hai outros que non se van a acostumbrar na vida, porque veñen programados para ser sostidos, para ser levados, para ser atendidos. Nacemos completamente dependentes. Non podemos estar alonxados, non chegamos ao alimento por nós mesmos, non regulamos a temperatura por nós mesmos, non podemos desplazarnos. Necesitamos estar pegados a alguén que cuide de nós. Entón, claro, cando eso que é tan básico intentamos romper con eso, no, que pare na cuna, no, que pare no carro, no, que vayamos a un restaurante e que se esté callado, e que non pode ser. Entón, cando intentamos que eles entren nas nosas dinámicas de adultos,
para min aí é cando hai a gran frustración e o non son capaz de facer nada con este neno ou esta nena. Claro, que os seus tempos son distintos. Entón, cando as mulleres consiguen conectar con esa parte, a crianza sempre é moito máis sinxela. E falamos da crianza, claro, o gallá puidéramos, digamos, como meter a maternidade e a crianza nunha burbulla alonxada de todo o demais, non? Pero non é real. O sea, mentras criamos, mentras maternamos, temos que seguir traballando en traballos moi precarios, cunha realidade social super complicada, económica super complicada. Esa é a realidade na que nos toca maternar. Entón, claro, a transformación teria que ser moito máis profunda, que é de entender que non colle en cabeza ningunha que un neno ou unha nena con 16 semanas estea nun centro no que o van cuidar seguro o mellor que poidan, pero no que os recursos son limitadísimos, podendo estar no seu espazo de referencia, coa súa persoa de referencia, sea seu pai, súa nai, pero nun espacio de cuidado real, non de garda. Eu non quero que garden os meus fillos, eu quero que coiden os meus fillos. É a realidade profesional dos centros nos que estamos deixando os nenos e as nenas dista moito desto. Cando tes un mínimo de 8 nenos ao cargo, 8 nenos bebés a cargo, pois claro, é unha realidade que dista moito de verdade do que necesita un bebé. Entón, mentras non cambiemos esa mirada hacia o que son as necesidades falo dos bebés, etapa de infantil, etapa de primaria, etapa de secundaria, ao final é como que somos proxectos hasta que chegamos á idade adulta e despois ya, búscate la vida. No, despois ya, venga, sal aí, pero sempre somos proxectos Os nenos realmente son super vulnerables. E son vulnerables porque a realidade que se dá nos centros educativos, a realidade das familias, das nosas necesidades laborais e que temos que cubrir, é que é moi complexa. Entonces, eu creo que temos non hablemos de problemas, pero hai que cambiar a mirada hacia a infancia. Eu creo que é importantísimo que haxa pois un cambio social, evidentemente, pero non sei se hai algunha maneira, eu son consciente de que moitas nais o pasan moi mal, ¿no? Cando experimentan a súa primeira maternidade, porque se atopan con un mundo que non esperaban. Ti crees que poderíamos lanzar algunha mensaxe como máis esperanzadora para estas nais que sinten que non chegan a todo, sí, que intentan seguir traballando É que non vamos chegar a todo. Digo que ao final vivimos fíxosenos creer que podíamos chegar a todo, pero non podemos chegar a todo. Para min a grieta de esperanza é de verdade proxectos cooperativos e de emprendemento de mulleres. Que entendemos o momento no que estamos, pero claro, emprender é moi complicado, o sea, emprender é moi difícil e ao final nós, na nosa experiencia, o que fixemos foi poñer os aforros das familias sobre a mesa, das nosas familias. Entón, ao final emprendes dende aí e pode sair ben ou non sair ben, pero xa fóramos capaces de ter un peto. Xa tiñamos un pequeno peto para dende o que empezar o proxecto, non? Entón, claro, que a realidade é moi complicada e eu si vexo algunha grieta de decir pode facerse porque o vemos en mulleres que veñen por Gaia e non lo contan, é esta, dende emprender non porque vayas traballar menos, senón porque vas ser dona do teu tempo. E vas organizar o teu tempo como necesites, pero non porque vayas traballar menos, porque ao final traballas a deshoras, tes moitas outras preocupacións que non tes cando eres asalariado, asalariada,
Pero para min é a... No, iba a decir solución, no, tampouco. Foi a miña solución. É un pouco o que vexo, a sensación de que, bueno, pues voy a probar por aquí para intentar cubrir esta outra parte. A realidade é que non somos moi distintas, e é verdad, porque foi como me sentín eu durante moito tempo nos primeiros anos de Gaia. Eu sentía que eu aportaba á familia un complemento salarial. E iso levábame moito ás mulleres redeiras que tecían redes para levar algo máis a casa. Sí, ao final todo isto autolimítanos. É unha visión que nos autolimita porque sendo nais, pois non somos exclusivamente nais. No. E temos que tamén desenvolvernos, no, como persoas noutros ámbitos e entender que estamos aí no máis, o sea, dando todo o máximo de nós claro, e conseguindo, estamos nun momento que chegamos dende a experiencia xa, quero decir, cun bagaxe, podemos ser activos, no? Pero a realidade ca que nos topamos, falo personalmente, pero falo tamén das conversas que temos en Gaia. A realidade ca que nos topamos é que a parte profesional, o sea, queda anulada unha ou outra. Non son compatibles a vida familiar entendida como o tempo que necesitan eles. E falo das dúas partes, non falo exclusivamente das mulleres, pero a realidade é que recae sobre nós unha parte tremenda do traballo dentro das casas. Esa é unha realidade que está aí. Entón, ao final, que máis renuncia sempre é a muller. E renuncia moitas veces á súa vocación. O mellor non renuncia a un traballo, porque tes que seguir traballando, pero bueno, venga, voy a buscarme algo a media jornada que pueda compaginar mientras está con papá, que yo también pueda. E renuncias a túa vocación. E iso pasa moito. Moitísimo. E a veces tamén conectas coa túa vocación. Se consigues conectar con esa parte máis orgánica e máis de verdade, pois a veces tamén conectas con algo que estaba aí e que non te habías atrevido a hurgar demasiado e a veces tamén conectas con eso. Pero vivimos un momento moi complicado. Moi complicado. Súper complicado, a verdade. O sea, siento ser tan pouco... Eu estou un pouco pesimista hoy, pero sinto que vivimos un momento, e tamén dende o que a mí a mí sucedeume que a mí se me caeu o castelo de naipes, que eu me montara antes de ser nai. No, é verdade, fórmate, sé independiente económicamente, no dependas jamás de nadie. De repente cae un bebé e esa realidade cambia completamente. Eu sempre falo dunha realidade persoal na que teño un compañeiro, o sea, na que vivimos unha relación super equilibrada. Pero eso non é extensivo a maioría, no, claro. E eso non quita, ademais, que ti sintas que ese tempo que estás dedicando ao cuidado non estás aportando nada. Eso é algo que levamos aí metido de, vale, eu ocúpome de isto, eu ocúpome do cuidado exclusivamente durante o primeiro ano, os 2 primeiros anos. Pero ti dependes de outra persoa. E cando estás nunha relación equilibrada, todo está bien. Pero se non estás, é unha situación de extrema vulnerabilidade. E esa é unha realidade que está estendidísima. E que se queremos non vela como sociedade, pues, vale, pero existe. Sí. E moitas mulleres están aí. Sí, a min gustaríame, relacionado con isto, que falásemos, está totalmente implícito nesto, dun concepto que a min, por exemplo, me estoupou na cara cando fun nai, que nunca sentira nada parecido, que é o concepto da culpa. É dicir, cando eres nai, de pronto, resulta que eres culpable. De todo. De todo. Entón, algo que
bueno, moi presente pola educación cristiana e todo isto, pero que ti podías vivir allea mentras tiñas a túa vida independente sin que sentises a valoración, a opinión social tan fortemente, ¿no? De pronto eres culpable porque que si non cuidas ben, que si non fas isto, que si non fas outro, que si... Teño a sensación de que dá igual o que fagas, Da igual se decides coidar e renunciar ao teu traballo, dá igual se decides continuar ca túa vida profesional e botar man de coidados externalizados. Dá igual. Sempre todo vai estar mal. E sempre vai haber quen te cuestione todo o tempo. Si le das teta mal, si non le das teta mal, si te quedas con el mal, si te vas a trabajar mal. Sempre. E é verdade que para min tamén é algo que chega coa maternidade e que conecta con ese pouco valor que se lle dá ao feito de coidar, dos coidados na súa expresión, na expresión máis ampla do termo, o valor do coidado, que como non se cobra, non tiene valor. Entón, o nulo valor que se lle dá a importancia dos coidados como sociedade e despois a maternidade por extensión. E, por suposto, tamén a que eso, a la infancia é un mero trámite para llegar a la edad adulta, sen dar importancia a eses anos que son vitais, infancia e adolescencia. Falo de todo este período, non? Non deixamos que sexan, non nos deixamos pensar, non nos deixamos opinar, el camino es este, pero xa che digo, tampouco sin querer nin poñer etiquetas, nin culpar a nadie, porque entendo que es el mercado, amigos, es donde estamos. Sí, o máis que nada, gústame falar diso, non tanto pois, por culpabilizar, sino porque hai moita xente que vive a súa maternidade máis soa e sinte moitas cousas que non sabe que moita outra xente está sentindo. E que por iso tan necesarias as redes de mulleres. Aí as matronas sí que están facendo uns encontros en posparto, pero claro, tamén fan o que poden. E as iniciativas privadas, tipo asociacións ou espacios como nós, ao final tamén chegamos onde chegamos, pero a realidade, o valor real deses puntos de encontro é sentir que o que nos pasa a unha nos pasa a todas, pero non o falamos. Entón, o non falar, pois eso, sinteste moi soa, sinteste moi culpable, moi vulnerable, cuestionas todo o tempo que fas, sexa nun sentido ou sexa noutro, porque non hai reforzo de ningún tipo en ningún sentido. Tú estás nunha empresa, encárganche algo, oye, isto está bien, no, isto non está bien, vamos a hacerlo desta outra manera. Pero podes comentar, podes poñelo sobre a mesa. Na tua maternidade, se estás soa, vas tomando decisións. E despois a sociedade, o que nos lanzan, é un tipo de acompañamento moi distinto que a veces nos pide o corpo. Hai un montón de trebellos para bebés que o que fan é mover solos os bebés, por exemplo, non? Entón, ou ves publicidades de carros ou de tal nos que a parella está perfecta mientras o bebé está en un carro impoluto allá bien lejos, non? Non é real. Entón, ao final, pois eso, estamos bombardeados por un montón de imaxes que non teñen que ver ca realidade da maternidade e da infancia. E iso que nos leva é a sentirnos moi culpables. E despois xa non falo, claro, estoy en outra era, yo estoy en la era de las imágenes publicitarias, pero xa non falemos de redes sociais, do que implica as redes sociais e todo o que nos pode chegar a través de Instagram, de TikTok, do que se supón que ten que ser a tua maternidade, como tes que estar de fabulosa unha vez que das a luz, todo isto que nos sigue chegando. Entón, conectar, digo, cunha mesma é o único que nos vai salvar, cunha mesma e con outras mulleres. Falo cunha mesma coa nosa feminidade, coa nosa maternidade e co que de verdade nos pide o corpo. Eu creo que é o que nos salvará, de verdade. Ti sempre dis que as mulleres somos moi poderosas, entendo que ese poder se desprega precisamente así, ¿no? Conectando... É que non somos conscientes tampouco do poder. Para min o parto foi revelador e tamén foi revelador o momento do aleitamento, non? Esa sensación de poder, de xestar, de criar, pero eu, sinceramente, sí creo que somos poderosas, pero que nos temos que xuntar.
é que soas non somos, o sea, é que é imposible, que realmente non podemos facelo soas, necesitamos redes de apoio e seguramente tamén pois eso, interdisciplinares. Digo, si o mellor en Gaia estuveramos 3 mulleres que nos dedicáramos as 3 a unha única, un único oficio, pois non sería o mesmo. Aquí cada unha ven aportando o seu, eu creo que é valioso tamén. En Compostela temos proxectos interesantes tamén como Creativas Galegas, hai cousas que eu creo que, bueno, que poden servir un pouco como, non sei si como faro, pero sí decir, pois mira, elas fixerono desta forma. Eu tamén, nos intentamos abrir moito o espacio de Gaia para que veñan, pois iso, que veñan escolas, que veñan, para que vexan a nosa realidade, que é moi cotiá, en realidad, pero dende o sí que se pode facer. Cada unha encontrará a súa maneira. Nós encontramos a nosa, non encontramos unha. Fomos variando ao longo dos anos as nosas maneiras de facer as cousas, pero vamos encontrando camiños. Non hai nada escrito, en realidade, tampouco. E a veces, cando inicias un proxecto, estás moi no presente, en apagar los fuegos, ¿no? Pero se deixamos que as cousas roden un pouquiño, as cousas poden sair adiante. E precisamente a min algo que me interesa moitísimo, claro, o proxecto de Gaia nace moi vencellado a unha etapa vital, ¿no? Entón, pois, esa infancia, esa primeira infancia, ¿no? A etapa vital vai cambiando, os nenos van medrando, as nenas van medrando, e como vai evoluindo Gaia nese sentido? Hai unha parte que se mantén, claramente, que toda a parte que ten que ver coa primeira infancia, en porteo, sillas de auto, xogo non estruturado, esta parte mantense. Realmente o noso concepto a hora de crear Gaia, de buscar os produtos, tratábase de buscar produtos necesarios, non o mellor para todas as familias, pero non superficiais, vale? Produtos que se poderían necesitar para acompañar de verdade o que necesitan os bebés. E sempre poño o exemplo do porteo, como os bebés non necesitan un carro, non van a estar a gusto nun carro, necesitan ser sostidos. Isto non quere decir que non teñamos un carro en algún momento, necesitemos, sí, pero vas de sacar moito máis partido a un portabebés do que lle vas a sacar a un carriño, non? Nesta necesidade de ser levados. Co xogo, o mesmo, xogo non estruturado que vai evolucionando ata esa etapa de 6, 7, 8 anos. Onde houve a transformación máis grande dentro de Gaia? Sin dúbida no calzado. Nos, unha parte moi importante de Gaia tamén era, pois eso, nesta filosofía de permitir o movimento libre das crianzas, tanto si aínda non se moven, é dicir, movimento libre, define movimento libre. Bueno, un bebé que non se move, que poida moverse como necesita, que non o poñamos en posicións as que el ou ela non pode chegar por sí mesmo. É dicir, un bebé boca abaixo, se un bebé recén nacido non vai poder sair de aí, vanse a agobiar. Como debe estar? Boca arriba. Un bebé que non é capaz de camiñar, non o vamos a poñer a camiñar. El vai chegar, chegado o momento, poñerase nun sitio, poñerase de pé, dar os primeiros pasos, pero eles son capaces de facelo, non? Entón, dentro deste concepto do movimento libre e da importancia do movimento libre nun desenvolvemento saudable, o calzado é moi importante. Nós sempre tivemos calzado deste tipo, pero el mercado, amigos, chega o boom do calzado respetuoso e do calzado que eu sempre lle chamei barefoot, o calzado barefoot, que agora mesmo, bueno, pues está empurrando moi forte. Esa foi seguramente a gran transformación en produtos dentro de Gaia. É certo que a nós, por unha parte, moi entre aspas, nos alivia, no sentido de que nos necesitábamos como unha chegada constante de cliente novo, porque a vida do noso cliente é moi cortiña, entón necesitábamos constantemente a chegada de novo cliente, e o zapato alivianos un pouco no sentido de que alonga moito máis a presencia dese neno, esa nena, e desa familia, porque xa chegamos ao calzado adulto, non? Entón, bueno, facemos equilibrios aí un pouco, non? Porque
se Gaia xa era un concepto un pouco difícil de entender como espacio, non? O ter tantas cousas dentro, tan distintas aparentemente entre sí, pero que para nós están perfectamente entrelazadas, agora somos unha zapatería de calzado moi específico para infancia, pero tamén para adulto, non? Entón, quizáis ese equilibrio físico dentro da tenda é o que máis nos custa agora mesmo, non? Pero é moi, moi importante. Aí tamén o que falábamos de que Gaia pois como que vai pivotando, en realidade Gaia vai pivotando un pouco en función do que vemos que vai funcionando mellor dentro da tenda e que ten que ver con nós. Isto é así. O sea, nos engordamos aquelo que conecta ca nosa forma de entender a vida, en este caso, pois ten que ver con eso, con, pois se buscamos un calzado que non modifique a pisada dos nenos, das nenas, pois vamos levar eso a nenos e nenas máis maiores e hasta a etapa adulta, non? Pero aí ten moito que ver tamén esa corrente de fondo que é o mercado, que agora mesmo pois fai que estea pois moi presente este concepto do calzado minimalista. E non sei se é por descoñecimento, pero eu teño un pouco a sensación de que vai habendo pouquiños, pero algúns proxectos de acompañamento á infancia pois máis respetuosos, máis conscientes en primeiras idades, pero dame a min a sensación, pero corríxeme, por favor, de que na adolescencia de pronto é como hai escolas libres, pero de pronto para aos 12 anos pois xa non hai nada. Todo desaparece. Todo estas redes que se crean de proxectos máis independentes parece que aí se frenan. Eu aí, agora que estou como nai nesta etapa de preadolescencia, adolescencia, é verdade que igual que pasa, é certo que agora parece que hai un pouquiño máis, pero que a etapa 03 era como unha etapa tamén como moi esquecida, de 3 a 6, sí, de 6 a 12 tamén, pero a etapa 03 era como unha etapa un pouco máis esquecida. A etapa da adolescencia pareceme que está, completamente abandonada. Claro, proxectos como o noso, que está tan enfocado nesa primeira maternidade, tampouco nos sentimos moi capaces de acompañar esa época, non vayas pensar, porque é unha época, pois eso, con unhas características tamén moi concretas, en a que as familias, pois se antes íbamos perdidos, pois agora máis, seguramente, sí. Sí, aí non sei cal sería aí o camiño a seguir, pero que hai que seguir un camiño, sí, porque además un pouco a nosa cruzada particular sí que é un pouco con esta dependencia das pantallas que temos en xeral, pero esta dependencia nesa etapa, non? Que ao final, bueno, pois cando dende a escola pública se propón o traballo dende plataformas digitais con conexión dende edades moi temprás, pois, bueno, creemos que hai unha complexidade en todo isto que non queremos ver, da que non queremos ser conscientes, non? E ao final, bueno, pois pasa tamén un pouco que se bloqueas un pouco esta posibilidade ou se dis, o mellor non é o mellor, non falamos de aprender competencias digitais, non estamos falando de eso, por suposto, que estamos nun mundo digital, por suposto que queremos que os nosos fillos e fillas aprendan, teñan competencias digitais, pero non queremos que a forma de conexión na aula sexa a través dun ordenador con conexión a internet, nunha ferramenta que non aporta absolutamente nada máis que la multitarea. Entón, aí sí que estamos un pouco nunha cruzada un pouco persoal, pero máis aló deso non temos aí un criterio, un decir, teríamos que ir por aquí. Nos sí que valoramos moito en todas as idades que tería que haber moitísimas máis actividades ao aire libre, en non dirixidas entre comillas, vale? Si coordinadas, pero non dirixidas en todas as etapas, porque ao final na natureza hai moitísima aprendizaxe e tamén a posibilidade de relacionarse entre distintas xeracións, distintas idades, máis aló de infancia, adolescencia, idade adulta, hai moitas máis posibilidades, pero sacamoslle moi pouco partido, como que a natureza é el último recurso, non? E ao final habería moitas posibilidades de traballo en entornos naturais. É un tema que a mí me
me importa moito, que me gustaría que nos contases pois, a relación de Gaia con isto ou de que maneira o abordades, que é a infancia con neurodiversidade, non? Non sempre, cando falamos, e sobre todo nos materiais cos que nos traballamos, falamos de actividades, de espazos, cando montamos as bibliotecas, que sexan accesibles realmente para todos. Nós non buscamos materiais de xogos que marquen o xogo, que teñan, volvemos o camiño e a meta, en realidade. Non hai... A isto como se juega? Se juega como quieras, cada un dende a súa capacidade, cada un dende as súas destrezas, cada un dende donde pode, trátase de traballar como cada un pode e cada un é capaz, non? Entón, sí que o intentamos, pero dunha forma, digamos, moi a grosso modo, non? Digamos que as nosas bibliotecas ou si os espacios un tipo culturgal ou espazos que acollen a gran cantidade de persoas teñen un espazo que non limita o acceso, no que pode estar calquera, pois, bueno, nos intentamos dende aí crear o noso espazo nese sentido. Antes falabas de que, bueno, o emprendemento pode ser unha vía, ¿no?, para as mulleres, bueno, para desenvolverse profesionalmente, para ter, de alguna maneira, un certo grado de control sobre algúns aspectos, ¿no?, da vida profesional que encadradas, pois, ao mellor, nunha organización externa, pois, é máis complicado. Ti, que lle dirías a alguén que na etapa de maternidade pois se propón emprender desde a túa experiencia emprendedora? Para min a grande riqueza foi atoparme coas miñas comadres, con Elena e con Miriam. Sin elas, cada unha de nós aportando o que aportamos, sin elas non sería posible. Entón, para min a clave está en que o que queiras facer non sexa unha impostura, o sea, que estea realmente conectado co que queres facer, porque senón non vas a soportarlo. Durante un tempo aguantarás, pero se non hai un pouso de verdade, ao final acabará caendo, porque os comezos non son fáciles, e despois que esteas ben acompañada. Non digo tanto que coñezas ben as persoas coas que estás, porque eu non coñecía en absoluto as persoas coas que iniciaba o proxecto, pero sí que conectedes en algún sentido. Eu é o único que podo... O sea, non me sinto capacitada para dar máis consellos nese sentido. Para min foron as dúas claves do proxecto. E dende aí aprendín moito dentro do proxecto. O sea, aprendín moito a escoitar, a entender outros puntos de vista ou non entendelos pero aceptalos. O sea, para min a aprendizaxe de vida dentro de Gaia é extraordinaria. E despois estar en contacto todo o tempo con moita xente, digo, que entra. Antes é verdade que o cliente, a clienta que tiñamos non era un clienta, quero decir, había moito máis tempo para estar, para falar, para pasar a mañá xuntos. Agora Gaia é algo, hai épocas do ano no que é moito máis despachar. Esta é a parte que che decía antes de que necesitamos esa alma que nos dan esa conexión que nos dan as actividades, non? Pero sí que é certo que esa parte de estar, de conversar, tamén aportou moitísimo no noso proxecto. Entón, ao final, temos que revisarnos moito e creo que a maternidade nos axuda moito a eso, a revisarnos un pouco nós. Entón hai un traballo aí como feito de que me gusta, que non me gusta, que quero, que non quero, xa hai unha bagaxe previa, profesional. Entón, bueno, fiarse un pouco volver un pouco o que falábamos do instinto, non? O que a ti te fai sentir ben e o que non te fai sentir ben. E ser moi honesta, de verdade, con eso. E despois non ter medo. O sea, creo que confiar un pouco en que o millor dende o non poñerse metas. Digo, seguramente eu cando cheguei a Gaia, a miña única meta era poder estar cos peques e meterme nun proxecto que me gustaba un montón. Non había
unha visión a medio longo. Javi, meu compa, me decía, e se sale mal, vas a aprender un montón de cosas. É verdad, quero decir, a aprendizaxe sempre vai estar aí. Que ao final tamén nos temos que replantexar moito que é o éxito, non? Eu agora moitas veces cando, isto pásame a veces cando chega alguén á tenda e yo te conozco, pero tú estabas en la tele e te miran así como con un pouco de pobrecita, ¿no? E ahora está aquí, Sí. de tendera. Para min é un éxito de verdade estar donde estou. Creo que temos que reflexionar un pouco tamén sobre o que é éxito e o que non é o éxito, non? E isto tamén, meus peques que non me viron tampouco nesa etapa de tele, tamén lle sorprende moito, ou cando lles falo de por qué o cambio de vida, non? A veces sinten hasta un pouco de, pero paraste por nosotros, digo, no, foi unha decisión que eu tomei, unha decisión que tomei desde a consciencia do que quería facer. Foi a sorte de poder decidir o que eu quería facer. Entón, bueno, pois tamén replantexarnos un pouco que é un éxito para nós, non? Entón, rodearse ben, ter un proxecto que conecte absolutamente contigo e replantearte de verdade o que é ser unha persona de éxito para ti. Sí, super importante, a verdade. Concordo plenamente. Nesta evolución a futuro de Gaia, que evidentemente pedimos xa a sala de actividades. Pedimos, por sí, favor, necesitamos. por favor, xa a sala de actividades Porque de Gaia. a sala de actividades conectábamos tamén con moitas mulleres profesionais, o sea, o que permite ser un punto de traballo tamén dentro de Gaia, máis aló das actividades que nós poidamos programar e que nos permitan ter como eso que nos chamamos o es un pouco como el club, ¿no? Decir, mamás que veñen un montón por aquí, que se sinten a gusto aquí, que sinten que este é un espacio que conecta con elas, que poidan vir cando necesiten para que xoguen, para falar, para tomar unha infusión ou un café, para estar. Pero despois que o espacio tamén sexa un espacio no que outras mulleres poidan aportar todo o seu coñecemento, ben sexa en forma de acompañamento. Tuvemos formacións maravillosas con Ana Palazón de preparación ao parto en movimento, formacións de yoga, embarazo e posparto con Raquel Beganzones, de música para bebés, que eran unhas actividades espectaculares para as familias e para os bebés con María. O sea, realmente houve actividades dentro de Gaia moi valiosas e que nos permitían, pois tamén a ese nivel tecer noutro sentido, pero mulleres que aportan a mulleres dentro do seu conhecemento. Entón, sí, necesitamos unha sala, necesitamos un local riquiño que nos permita volver a todo. Sí, e que máis cousas vedes a futuro? Vedes vos noutro sitio que non sexa Santiago, expandindo vos, que ese Gaia futuro moi soñador, o sea, non quedarse solo co que está aí máis cerca. Danos moito medo perder non diría el control sobre Gaia, pero sí sobre o concepto de Gaia. Entón, nesta necesidade que temos de que o traballo sexa un complemento á nosa vida, quero decir, o traballo é importante, pero queremos abarcar, queremos ser capaces de seguir facendo nos mesmas. O mellor teríamos que aprender a soltar un pouco, pero por ahora non chegou ese momento de ser capaces de soltar. O noso soño sería seguir en Compostela, que é o noso lugar, con esa sala de actividades e con un espacio máis amable, digo, para que a visita a Gaia non fose unha visita de necesito ir mercar isto, que tamén, porque se non mercan, queridos, nos damos, pero non é eso. Quero dicir que fose un espacio de disfrute, de decir, oye, vou mercar, pero de paso estou un rato, Peque está ali xogando, vou dar podes ir dar unha volta, non sei, outro concepto, que a experiencia fose moito máis que un ir a comprar e nada máis. E a realidade que nos impón o tipo de produto que temos, pois oblíganos a ter un espacio moito máis cómodo para zapatos, moito máis íntimo para porteo, moito máis mecánico para sillas de coche. O sea, encantaríanos ter un box dentro da tenda onde meter o coche e poñer as sillas, pero ao lado ter unha zona de xogo para os bebés. Sabemos que isto non pode ser, pero sí que aspiramos como
a un espacio que nos permita ser un concept store moi agradable e con ese espacio no que estar. Un espacio de estar, no de ir e salir, sino un espacio no que se poida estar. Os bebés e as familias, pero especialmente as mulleres. E algunha vez barallastes, eu desde o meu concepto de diseñadora, sí, conta. Facer algunha liña de produto propia? Isto é que nos metimos en moitos embolaos. Nos fixemos a nosa propia tabla curva. A tabla curva foi un xoguete que houve unha época na que se puxo aí super de moda, pero nós chegamos á tabla curva un pouco antes de eso. Que nos pasaba? Facíamoslo en Compostela, cun carpinteiro local. Tabla unha a unha, con cola blanca, o sea, era un traballo super artesanal. Eu enceraba en casa, polas noites, poñía o cullo, enceraba, salían á venta. Empezamos a vender en tendas tamén, e chegou un momento en que, o sea, non era viable, simplemente, quero decir, non podíamos producir o que nos pedían. Falamos das tendas da contorna, o sea, algo en Coruña, algo en Lugo, pero pouca cousa, e vendernos, porque entón foi cando chegou o boom da tabla curva. Pero tivemos a nosa liña. O que nos pasa é que ao final, se non nos enfocamos, acabamos gastando un montón de enerxía nun montón de cousas. Entón, sí que nos gustaría, por xa che digo, temos aí moitas cousas de ojalá pudiéramos tener este juguete desta maneira que non atopamos, non? Pero, bueno, é algo que está aí, pero que sabemos que é moi difícil levar a término. Teríamos que conseguir soltar de outro lado, que rodase un pouco máis por outro lado Gaia só, e centrarnos noutras cousas. E por ahora non somos capaces. Eu creo que ao longo da conversa, bueno, pues como que vai quedando claro a importancia do cooperativismo no voso modelo, porque ademais, bueno, ti tamén falas moito de criar en tribo, entón sí. hai un paralelismo entre ese modelo, ¿no? O cooperativismo e a criar en tribo, o sea, é todo como moi coherente. E que o que sinto ao final que a chegada a Gaia e esta forma que nos temos de traballar ten que ver tamén un pouco con eso. Non é o concepto de criar en tribo como tal, pero que eu se non tivera as miñas compañeras que me botan unha man, habería moitas veces que non podería facer cousas cos meus fillos ou cos meus pais. Volvo ao mismo, perdona que te interrumpí. Nada, é simplemente, bueno, eu creo que as virtudes están moi claras. Apuntarías algún límite que ti agora, despois de anos de fórmula, digas, pois vexo este límite a este modelo? Eu creo que no noso caso este non ser capaces de soltar algunhas cousas, a veces sentimos que estamos un pouco en bucle, como que levamos algúns anos nun lugar do que non conseguimos sair, e nunca temos moi claro se ten que ver con realidades que son allas a nós ou cos nosos propios medos, vale? Eu creo que tamén nós, aínda estando as tres, equilibrándonos moi ben, falo no que se refire tamén a caracteres, a formas de afrontar o mellor os problemas, ou somos moi distintas, pero hai un pouco aí de medos que eu non sei se teñen que ver cun límite autoimposto, no, polo feito de... Isto falámoslo moito tamén con outras mulleres. Temos unhas moi amigas que nos gustan moito en Cataluña, que son Yugar e Yugar. Sí, coñezo tamén. Carmen e Claudia son inspiradoras e son maravillosas. E sempre que nos encontramos con elas é como que nos conocemos de toda a vida, que podemos falar de todo. E elas, que son dos jefas, cun coñecemento do xogo vastísimo, cunha experiencia en Cataluña brutal, en escolas, con infancia, é de verdade alucinante. Son todas unhas pioneiras no que se refire ao xogo. E moitas veces sinten, porque nos, claro, elas móvense a outro nivel, o sea, digo, tú velas por Alemania, velas por Nuremberg adelante, na feira do xoguete máis potente que hai en Europa, e dices, es eso, o sea, hablo de dos jefas, de dos capos, en el mejor sentido, de dos tías que saben dónde pisan.
e aínda así síntense cuestionadas moitísimas veces. E falábamoslo outro día. Entón, a veces non sei, creo que é un límite autoimposto, non? O feito de as mulleres temos outra forma de facer as cousas, temos outra forma de negociar. E non sentímoslo moitas veces cando nos temos que sentar a negociar, yo que sei, pongamos por exemplo un posible local. Temos outra forma de negociar as cousas, non negociamos dende a testosterona, negociamos dende outro lado. Entón, eso ao final, pois o mellor tamén nos autolimita un pouco, non? Ou bueno, pois nos dijeron que non, pois ya está, non hai máis, non hai venga, te pongo sobre la mesa outra. Entonces, non o sei, diría que este un pouco, dame un pouco de medo porque creo que aí pode estar o noso talón de Aquiles, sabes? Non ter dubidar un pouco, non sei se dubidar un pouco das nosas posibilidades ou decir, bueno, así é suficiente tamén, non? De, oye, estamos aquí, temos o noso traballo, temos o noso salario, chegamos a todo, estamos en Santiago, non temos que desplazarnos demasiado, entón, estamos bien, ya está. Pero nese estar ben, nese... elas decían tamén, non sei se era Carmen ou Claudia, pero decían manterse e medrar. Si te queres manter, de alguna forma tes que seguir medrando, porque si non chega un momento en que non consigues manterte. Entón, hai que seguir medrando un pouco, pero si a veces dame un pouco de, a título persoal, dame un pouco de medo ese, os nosos propios límites, pero dende aí, es que somos así, quero decir, que hai algo aí que non podemos cambiar, nos negociamos desde outro lado, e negociamos tamén desde o cuidado e desde o respeto. Eu creo que iso é algo moi presente en todos os negocios de mulleres, negociamos dende outro lado, é a nosa maneira. Pero o mundo non é. Ten outras formas. Claro, non é solamente das mulleres. Entón, bueno, veremos a ver como vai. Sí. Para ir pechando temas, algo no que me gustaría saber un pouco máis, que como cambiou Sonia como nai en todo este período. Eu creo, fíxate, que non era consciente do que eu iba a aprender con eles. Sin ter tampouco nunca reflexionado demasiado, o mellor, bueno, pues, neste o que eu son, no? De ir, bueno, vamos apagando fogo según van apareciendo, pero sin ter nunca reflexionado demasiado sobre o que quería ou si teño na cabeza, que sempre me encantaron os nenos, as nenas. Sempre tiven na cabeza que eu quería ser nai. Chegado o momento non encontraba o momento de selo, esa é a verdade. Seguramente porque sí que había algo dentro de min que sabía que nada iba a ser igual. O sea, que esa realidade de desenvolvemento profesional, algo se iba a romper aí. Non o nivel o que se rompeu, pero creo que sí de alguna forma era consciente. Eu creo que o meu grande cambio foi a aprendizaxe deles. É dicir, eu veño dunha xeración na que as cousas se fan así porque se hacen así, soniña. Quero dicir, esta era un pouco a idea na miña casa, no? Teño un papá e unha mamá maravillosos. Todo presentes que puideron estar, traballando como traballaron toda a vida, miña mamá peluquera, meu papá albañil, pero moi presentes. Non teño esta sensación de que non estiveran. Pero as cousas eran como tenían que ser. Por que se hace isto así? Porque sí. Quero decir, non había un diálogo. A miña, sí que houbo cos anos, no, pero era como as normas poñémolas nós. Eu creo que as normas, desde logo, se teñen que poñer dende o adulto. Pero creo que hai moito lugar para o diálogo. E que, cos nenos. E que o diálogo é super enriquecedor. E non falo do diálogo agora que Lucas ten 13, Elsa ten 10. Non, falo do diálogo dende que apenas son capaces de falar. Aí está o valor real de falar con eles, de miralos aos ollos, de explicarlles as cousas e que eles te expliquen as súas cousas, porque eles ven o mundo dunha forma moi distinta a como vemos nós.
Poño tamén un exemplo moitas veces. Trouxemos un xoguete a Gaia que se chamaba Golpe Mágico, que en apariencia era moi guai porque era un causa-efecto, ¿no? Ti golpeabas e ao golpear salía unha bola. E era un sinfín, era un xoguete de madeira moi bonito. Chegou o xoguete a Gaia e claro, le dimos e a bola non saía. Claro, nos agarramos un cabreo, Elena e yo, de esto va a ser súper frustrante para os peques. É que claro, é que golpe maravilloso, é que... E fomos a feiras, nos andábamos moito en feiras, ahora andamos menos, pero creo que fui no Mercado da Estrela. Entón, tiñamos ali todos os nosos xoguetes postos para xogar e veu un neno e fixo o mesmo que nós, deulle, pero en lugar de cabrearle cando non le salió, lo probou de outra maneira. E lo salió. Entón, estábamos Elena e yo e mirámonos así e entendémolo todo. Creo que resume moi ben un pouco este concepto de que eles teñen solucións que nós non temos, porque vivimos cuadriculados. Eles non están cuadriculados. Entón, eu creo que a miña gran aprendizaxe e transformación como nai ten que ver con eso. E aínda así, pobrecitos, pues seguramente teñen que facer moitas cousas que son porque sí, sabes? Porque pobrecitos, porque ao final, pues tamén traemos nuestra mochilita, ¿no? De alguna forma, pero creo que a aprendizaxe máis grande para min foi esta, como nai. Gustaríame remontarnos por un momento a época, pois, ao mellor das nosas aboas. Hai unha frase nunha entrevista a Bieito Iglesias, o escritor, na que di Galicia, o país onde os pais non bicaban os fillos. Que che fai sentir esa frase? Veslle algún sentido, no? Esa realidade diche algo? É que a realidade que viviron con os avós foi dura. Perdón, es que lloro muchísimo. Fenomenal, eu tamén. Eu son moi pequena. É maravilloso, é maravilloso. Sí, a mí me veme moi ben, non me costa nada, ademais. Sí. A veces reflexiono tamén con Elena, con Miriam e con Lore sobre o que traemos sin habelo vivido. Sí, eu creo que cando se fala, por exemplo, do que herdamos, ¿no? Pues está moitas veces moi presente todo o tema de herdanza xenética e todo o tema de herdanza emocional parece que se olvida. Sí, é verdad. Eso é algo que está aí, que nos vai condicionar e que ao mellor temos que facer cousas para superar unha historia familiar que ven de moitas generacións atrás, ¿no? Sí. Miña mamá quedou órfa moi pequeniña. Fíxate que eu tamén teño unha historia familiar con ese tema, co tema da orfandade. Sí. Tamén. E creo que é unha ferida moi dolorosa que hai na miña familia, de orfandade de nai. Sí. Creo que está aí moi, moi presente e que é un tema que eu de alguna maneira estou intentando reparar. Claro. Pois eu non sei de que forma podería reparalo, porque me custa moito además falar con miña mamá deste tema. Porque para ela tiña 4 anos cando o seu papá morreu. E a realidade da súa familia cambiou completamente. E iso é algo que está aí. Sí. Non? Entón penso moito nesa nena. Sí. Eu, fíxate que, bueno, cando naceu Bela Furtiva, como que un dos temas do que falo moito é de reconectar coa figura da miña avoa e que eu, unha das miñas avoas, a avoa paterna, pois eu tampouco tiña unha especial relación con ela, no sentido de que eu que convivín máis que coa miña outra avoa, bueno, pois non me sentía moi cercana. E, sin embargo, a día de hoxe eu falo coa miña avoa. Sí, que pasa? E digolle, avoa, tal, e síntome acompañada pola miña avoa. Sí, eu foi a avoa que me criei. A miña avoa Pilar foi a avoa que estuvo connos na casa e a min pasame un pouco mesmo. Sí, penso moito nela, no duro que tuvo que ser, e penso moito tamén nas pequenas. Duro que tuvo que ser para elas. Nesa época durísima. Miña mamá decía, eu tiña uns zapatos novos e pola noite despertaba a ver si era verdade ou estaban ali, non? Sí. Todas levamos aí tamén esa parte, ¿no? Que hai que, de alguna maneira, reconciliarse con... Sí, é que eles viviron... Claro, a veces cando
me encontro falando de esto, ¿no? De cómo vivimos nuestras maternidades y tal. Digo, oh, si somos tan privilegiadas, tío, que tuvieron que vivir, o que tuvieron que vivir elas. Pero bueno, creo que tamén estamos nesta sociedade para seguir mellorando, para buscar cambios, transformacións máis profundas, non? Pero, bueno, é verdade que sí que esta ferida da que ti falabas, non? Que hai algo aí que se vai arrastrando un pouco aí de xeración en xeración e que sin ser algo que eu vivira é algo que me conecta moitísimo con ese momento, sí. E se tiveses que deixarlle a túa nena, ao teu neno, un papeliño con unha frase de Sonia, que sería? Que mensaxe lles deixaría? Só unha frase que recordasen. Eu diríalles que fixeran sempre o que lles pedira o corpo e que se divertiran, que tratasen de vivir tranquilos, porque desde a tranquilidade chegase a moitos sitios. Así en resumen. Que ben. E para terminar, hai algo indispensable que temos que preguntar. Venga. Que moble de vela furtiva encaixa en Gaia? Oh, Dios mío, a min este moble me parece maravilloso. Non o sei, a verdade é que non sei. Eu diría calquera moble multifunción. É o que millor encaixa en Gaia, algo que se poida transformar e que sirva para moitas cousas, porque estamos sempre aí intentando adaptar o espacio ás nosas necesidades que tamén son cambiantes. Así que calquera dos mobles que tedes fermosos que poida valer para moitas cousas, ese é o noso moble. Fenomenal. Pois xa falaremos. Nada, para terminar, se así, onde te poden atopar? Na tenda de Gaia, evidentemente. Sí. Onde está? Estamos en Santiago de Guayaquil, na zona centro de Santiago, moi cerquiña da Rúa do Hórreo. E despois estamos, por suposto, sempre en redes sociais, a través do WhatsApp. Ora hai tantas canles a través das que chegar. E para nós tamén son importantes. Ao final eu falo moitísimo, eu que me ocupo de toda esta parte de comunicación directa cos clientes que nos entran a través das redes e do WhatsApp. Valoro como unha vía de comunicación super próxima e moi importante. Creo que a Gaia lle fai moito ben, é moi necesaria. E intento coidala tamén, e que a xente que entra por aí pois se sinta un pouco como cando entra pola porta de Gaia, que se encontre nun espacio amable no que vamos a intentar axudarlle e no que vai poder falar. Que máis claro, digo que somos moi de audios e de vídeos e de explicar as cousas, e creo que o valor grande de Gaia dende esta parte do que podemos aportar como espacio de venta ten sen dúbida que ver ca asesoría e co que nos coñecemos dos nosos produtos, da forma de usalos, e iso ten que ver ca comunicación, tamén está íntimamente vencellado ca comunicación, ca charla, ca conversa. Así que sí, que entren por donde queiran. Pois fenomenal, convidamosvos a entrar en contacto con Gaia, a que vos pasedes pola súa maravillosa tenda, que as coñezades, porque eu as coñezo as tres e a verdade é que, bueno, son un amor. Moitísimas gracias por escoitarnos e moitísimas grazas, Sonia. Moi agradecida, Xena, de verdad, por esta conversa. Moitísimas gracias. Moitas grazas. Un abrazo. Moitas gracias, tía.